acción de contas, isto, bueno, é un punto que non se... Robos e preguntas. Non, antes temos unha moción de urxencia. Antes temos unha moción de urxencia na que vou expoñer a urxencia e cal era o plantexamento e xa me dirán se o podemos manter ou non, porque a verdade é que nos deixaron bastante sorprendidos co criterio. A moción é para que o Concello lle facilite, por fin, xa é algo que está aquí tratado e debatido en múltiples ocasións, pero nunca acaba de cristalizar, un local ASDIFICA, Asociación de Discapacitados Físicos e Orgánicos de Carballiño e Comarca. Pensamos que cando se fala de unha asociación desta sensibilidade, pois habería que amosar unha sensibilidade social, volcarse con eles de alguma maneira en axudarlles. E é certo que despois de moito sachar chegouse a un acordo, a un convenio, polo que se lles ia ceder un local na estación de autobuses. Agora, supoñemos, non sabemos como isto cambia cada semana, que na estación de autobuses vai ao centro de saúde e, polo tanto, eles voltan a estar como estaban. O noso plantexamento, señor alcalde, anunciámoslo porque non queríamos facelo a traición e non queríamos chegar aquí como asalto, é cederlles dous dos nosos lugares para que poidan expoñer eles a súa situación, se non lle parece mal. Non, despois, ao acabar o pleno, poden falar e expoñen a moción. Entonces non lles vai permitir que se senten aquí agora a defender a moción? É algo, señor alcalde, é algo que xa se fixo, Doi a palabra, ao acabar o pleno, facemos os robos e preguntas, fechamos o pleno e... Pero, bueno, insisto, isto nos plantexámoslo así porque xa se fixo noutra ocasión cando falamos da Casa da Xuventude e sentaron aquí dous representantes da Xuventude e non houve ningún problema. Non entendemos por que o hai hoxe. É dicir, isto non xa falamos 20 veces. Eu voulle repetir o mismo e vostedes repetirános o mesmo, o interesante era escoitalos a eles, nese sentido. Pero entonces casi retiramos a moción porque non imos falar agora. A ver, é que... Pois dolle despois a palabra, sí. Pero, Paco, que vamos debater o mesmo que xa temos debatido? O interesante é escoitalos a eles. É dicir, eu vou ver os mesmos argumentos que xa teño. Claro, pero que imos votar a moción, imos agora debatir a moción e votala e despois escoitalos a eles. Que sentido ten? Nós en contra da moción da urxencia. En contra da urxencia? Entonces xa está, claro. Entonces xa... Perfecto, non é urxente. Non, xa está. Se xa votaron en contra da urxencia. Xa, pero... Sí. A favor da urxencia. Xa votou en contra da urxencia. Increíble. A favor da urxencia e de cederle nuestro turno para que ellos hagan. Eu tamén lle cedo o meu. Bueno, eu cedolle a palabra e... Bueno, pois isto, pero onde di que non se lles pode ceder? Pero onde? Non, dígame que precepto legal ou que acordo de calquer tipo di que non se lles pode ceder a palabra para falar durante a moción. Dígame onde di que non. Se me di que hai unha lei que di non se lle pode ceder a palabra a un cidadán para que fale no pleno durante o debate dunha moción, eu digo, vale, pois entonces facémolo así. Pero insisto, ou se fixo mal cando se fixo ca Casa da Xuventude, pero onde o di, alcalde? Onde di que non se pode? Non van falar aquí agora porque vostede non quere. Porque se vostede di que sí, a secretaria... Pero poden falar agora, antes de que se debata a moción, estámonos enredando nunha cousa que non ten sentido, e despois votamos a moción según o que falen eles, e o que digan eles que era o xeto de traerlos hoxe aquí. Non é outro. Eles van falar, evidentemente, van dar argumentos que nós non temos. Vanse defender a sí mismos, e van falar do que precisan. Non veñen a atacar a ninguén. É unha asociación de discapacitados. Por favor, non veñen a comerse a ninguén. Xa sei que está con eles moito, pero algunha vez terá que decirles algo que sexa. Entonces, alcalde, se non se van sentar eles dous aquí, que están ali no fondo, onde fai un rato, esperando para falar durante o debate desta moción, é porque vostede non quere. Insisto, se non me di un precepto legal que diga o contrario. Non quere que falen. Non, quero que falen, Sí, ao final da moción. Non, bueno, pero ahora hai que votar a urxencia da moción logo. A urxencia está defendida. Xa dixemos porque é urxente e porque queremos que falen eles. Votemos a urxencia. A favor? Ya sabes. A favor. Nos a favor, claro, lógicamente. Nos en contra porque teñen a palabra igual. Contra e non hai maioría absoluta, non hai nos en contra. Volvemos a votar, non? No, porque se necesita maioría absoluta. Tenéis para meterlo, para declararlo maioría absoluta. Pero a ver, hubo un empate a 8, no, que che quero decir que hubo un empate a 8 a hora de decidir a urxencia. Fará falta unha segunda votación. No, eso solo son para la mayoría simple. Cuando se necesita... Temos que ternos maioría absoluta, de acordo, perfecto, entendido. Sí, en calquera caso, o Partido Socialista votou contra a urxencia, co cal a moción xa non se debate, vamos a robos e preguntas, e despois xa falarán. Perfecto. Lamentable. É o que hai. Ya se dio la dación de cuentas antes de los robos de preguntas. Increíble. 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 Un colectivo vulnerable na situación na que se atopou. Increíble. No, xa, pero espera que paso. Ya esa palabra.
Si eso es que se presente el primero. En primeiro lugar, quería daros as gracias por darnos a oportunidade de estar aquí. Eu son membro da iniciativa, pero os compañeros non poden vir. Eu vim acompañando aquí a Clara, que, bueno, aparte de ser compañera, traballa conosco e a portavoz. Bueno, eu diría a Clara aquí era unha cousiña, porque nós en primeiro lugar somos apolíticos. O sea, cada membro pode ter as súas ideas, pero como asociación somos apolíticos, non queremos ningún atado. O que pasa é que hai cousas que nos queimamos. Por exemplo, aquí o señor alcalde acaba de decir que sí, que nos enseñou 3 sitios. E é verdad que nos enseñou, verdad, hai que reconocerlo. Pero o piso é o primeiro que me entero. Pero vamos a ver, vamos a ver. Vamos a ver. Nós o único que pedimos é que, se queremos unha concesión dun local, que se faga cargo o Concello. Nós o que non podemos, non temos un presupuesto para pagar, nós non podemos alquilar un local e pagar nós, se non queremos, metémonos feliz de ocupas, e xa está. A xente, nós, se o Concello se fai cargo, o sea, da concesión, bueno, non hai problema ningún. Usted deu-nos o que é a estación do tren, sabe como está aquilo. Despois, a Casa do Papel, que tampouco era viable. A Casa do Papel, a do Pescador. A do Pescador, bueno. E despois, a estación de autobuses. A Casa do Broncavineiro. Bueno, o auditorio. O auditorio abaixo, onde está o... Bueno, que é esta aquí do autobús. No, é o auditorio onde está o conservatorio. Bueno, pero... A día 12, pois, é que non temos máis. Bueno, pero vamos a ver, porque agora vai falar a compañeira que eu son o menos que debía vir, porque eu son tan nervioso que cando vexo cousas que me parecen que non son lógicas, pois exploto, porque agora calquera socio noso vai pensar, cando se di, damos 3.000 euros, con 3.000 euros temos esta muller contratada, e como lle pagamos? Se non se mover. Ou cando tivemos un casino alquilado, pero isto non é contra acá, isto é contra todos os políticos que está. Cando tivemos un casino alquilado para poder facer unhas actividades, tuvemos que pagar do noso bolsillo, non temos un duro de casa. Entón, calquera socio que se lle diga, enseñamos un local, locales, a min dame dinheiro e o local busco eu, pero hai que lle pagar, e se non temos un duro para lle pagar, como lle pagamos? E pois os socios dirán, non, tenes... Aclarar as cousas, digan as cousas como son, que non quero con isto ir contra o gobierno ni contra nada. Nós o único que pretendemos é que temos unhos socios que requeren unhas actividades que se estamos facendo, que agora temos, por certo, agora deixaron un sitio de a familia, estemos ali, e oi, tampouco vamos agora aquí a... Pero dicir as cousas para que a xente sepa o que hai, que non pense que non... Agora que fala Clara, que é a nosa portavoz, e unha compañeira, porque os compañeros non están, pero bueno, aí está o meu dito. Gracias, José. Bo día a todos. Primeiro vou presentar as de FICA, eu penso que todos o conocedes, pero bueno, como salimos en tema de toda a comarca tamén, pois quero que sepan un pouco de que vai o tema. A Asociación As de FICA é unha asociación sen ánimo de lucro de persoas con discapacidade física e orgánica. O seu ámbito de actuación é comarcal, abarcando os concellos de Beariz, Boboraso, Carballiño, Irixo, Maside, Piñor, Punxín, San Amaro e San Cristóbal de Cea. O tal é que temos aquí a sede, a nosa sede, a sede fiscal, témola no centro sociocomunitario. Neste tempo de pandemia, tuveron que nos deixar un espazo despois de buscar moito, porque o centro sociocomunitario pechou. Gracias aos compañeros de Espazo Común que nos deixaron un sitio aquí no Concello, estamos aí de prestados hasta que nos digan que marchemos, claro. Está inscrita nos registros da Xunta de Galicia, según a Consellería de Presidencia de Administracións Públicas, de Xusticia e entidades prestadoras de servicios sociais, de Benestar, de Censo de entidades de acción voluntaria, en acción do Concello, registro de asociacións do Concello do Carballiño, pertencemos á Federación Provincial da Asociación de Persoas con Discapacidade Física de Ourense e Discafes Cogame e á Federación de Asociacións Socioculturais de Carballiño. Tamén pertencemos á Cogame e á Cocenfe, somos membros. A finalidade e os obxectivos son
Bueno, os que temos son actuacións de promoción de autonomía persoal e apoio de persoas a maiores ou con discapacidade, promover o cambio social no referido ao colectivo de persoas con discapacidade física e orgánica, buscar os medios axeitados para evitar a marxinación social, fomentar a integración laboral das persoas con discapacidade física, fomentar a sensibilización social, mellorar a calidade de vida biopsicosocial dos seus socios e das persoas con discapacidade en xeral, e os obxectivos anuais que nos plantexamos na asociación son os seguintes: aumentar o número de socios, tanto con discapacidade como colaboradores, sumar usuarios nos servicios que prestamos, aumentar o número de actividades promovidos dende cada servicio e, en definitiva, mellorar en xeito global o funcionamento da asociación e dos nosos usuarios, que é o máis importante. En recursos humanos e materiais e económicos, pois temos as actividades a realizar a estimulación cognitiva, que nos entra memoria e entran os obradoiros de Enredarte por medio de Cogami e a Xunta de Galicia, que, por certo, este último curso estámoslo facendo no Bo Día Familia. Despois, fisioterapia e rehabilitación, estámoslo facendo por medio dunha clínica privada, sabendo que temos o noso material e todo metido nun baixo e sin usalo. Estás estropeando. En calquer momento imos ir ali e os ratos se comeron todo. Despois temos gimnasia adaptada e tamén psicoloxía e seguimento para persoas que necesitan principalmente agora a salida da pandemia. Tamén realizamos cursos de empoderamento da muller por medio de ACADAR e de COCENFE de Madrid. Entonces, para todo eso, como sabe a Lupe, a concelleira de Servicios Sociais, tamén nos axuda en parte de que lle veñen aí tamén para orientación de Cogami, para orientación laboral, e, bueno, para cando son dos cursos, piden a min o sitio, se eu non o teño, van a xunto dela, que máis ou menos imos collendo, como podemos, pero imos collendo. E, bueno, o tal é que, bueno, nos vimos para a ver se podemos ter algún sitio para poder englobar todo. Nosotras, vamos a ver, noutras comarcas, isto xa existe desde hai moitos anos. E é unha pena que o Carballiño non deu paso a telo. No gimnasio podíamos ter no pabellón, tamén che digo. Non sei, o tal de telo, onde se teña ter todo xunto, e que o sitio sea adaptado, o sea, que sexa adaptar, xa teríamos, se para unha cesión de un tempo, claro. É que dispoñemos do que é o Día Clara da fisioterapia, porque no seu día estábamos no lugar no socio comunitario, pero tamén tivemos que salir dali, e menos mal que eu fixeme cun baixo, cun garaxe, e en vez de meter o coche, pois tiño material metido, levei no furgón, metino ali, e sai un ano que non vou por ali. Bueno, non creo que coma un rato, porque é ferro, pero bueno, é unha pena, porque temos usuarios que necesitan, pois temos unhas paradelas, temos material que se podía utilizar, e é triste que o tiñamos que ter ali, e se non, calquera de vos que enseño-vos, e levo-vos ali, e vendo-vos que non vos estamos mentindo. Entonces, é por o que estamos falando, é unha pena que este ali, pero que non se pode dar. Se sacamos onde o levamos. Incluso antes nos falaron de sacar as cousas que temos, o que nos queda ali no centro sociocomunitario, pero depois veron que non había, e dixo, bueno, pois esperado un pouquiño, a ver se aparecemos un local, pero estamos en esas condicións, que non vimos aquí, pois, a contar unha historia que non se pague, bueno, porque todos nos conocemos e todos sabemos o que hai. E se queredes ver, vedes onde está o material todo ali almacenado, que non o podemos utilizar. E cando hai personas que me digo alguna, pois vinde hasta a miña casa, lá a camisa, vindes hasta lá, e deixo-vos un sitio porque, pois mira, o que hai. Entonces, é triste, porque... Bueno, nós a vista de isto, o que fixemos foi, bueno, o convenio con ustedes, o convenio pola cesión da estación de autobuses, despois, no mes de marzo, enterámonos pola prensa.
polos medios de comunicación de que iba a ser po centro de saúde. Bueno, pois, nós non estamos en contra nin a favor de onde este onde se poña o centro de saúde. Eso, cada un é libre. Pero é o tal de que nós, se non temos unha cousa, temos que ter outra. Non agarrar é ter un convenio firmado que paramos, descansamos de decir, bueno, pois agora imos buscar sitios aunque teñamos que pagar, como pagamos a cesión no casino, pois se temos que pagar un aluguer de 2 meses para un curso, pois pagas un aluguer de 2 meses. Pero, ao menos, sabemos de que ese sitio vai a ser noso. Pero é que, agora quedamos en nada. O sea que, papel mollado. Está a firma, o sea, a firma, o convenio, é todo o acordo, é todo por auga. Non sabemos nin ponde ir, nin ponde non ir, nin que facemos, as actividades pendentes. Perdemos xa subvencións, sabedelo que perdemos subvencións a conta de isto, porque tes que poñer o número de metros cuadrados que tes no sitio. Non vou dicir que estou nun local prestado e cantos metros cuadrados tes. Como solicito? Pa cursos e pa cousas. A ver, é un pouco lioso, pero, a ver, é o que hai. E cando a ver, cando porque vai subindo a temperatura, que me refiero mental. Aquí había un baixo que tiñamos ali ao lado do coro, por aquel xa se vendeu. Non, ainda está sin recepcionar. Ese baixo, deixate de sin recepcionar nin hostias, Paco. Ese baixo do Concello está ali desde fai 20 anos, que seguramente non entrou nadie, nin está ali. E se non é ese baixo, Paco, o normal é que o Concello colla un baixo e o alquile e o desta xente. Pregunto eu, porque ti, a ver, onde está a dificultad de que fagades eso? Non está, estamos buscando. Pero como que buscamos? Levan anos así, levan anos. Se ti queres... Claro, non é un tema do mes pasado, Mira, Paco, onde están eles aí. Se o goberno quere, se o alcalde quere, aquí... estamos, a mí se me dices que mañá que ven a asociación de cultivadores de plátanos, digo, pues non sei que busquen ir. Pero este concello, ti e eu sabemos, que non gastamos unha fortuna en Aspadixe, ou non? E compramos aquilo por moitos millóns de pesetas. E dimos, porque o dimos nós, todos. Pero, bueno, isto é unha asociación que ten unhas características que eu creo que non compre ser moi largo para que oller un baixo. Esos baixos están tirados, os que non son centrales, me refiero un pouquiño, zona de Inén ou por aí, hai baixos a couzas. Tanto traballo costa coller un baixo de 100 metros que vale 3 duros alquilalo ao mes. É dicir, tendes aí un baixo e xa buscaremos. Pero que non é pasa un ano, pasa 2 anos, pasan 3... Pregunto eu, non, é que eu non sei se... É que nós... Que tal, xa explicamos. Nós necesitamos cesión. Necesitan cesión, por lo tema da subvención. Unha pregunta, Paco. Pero por que non lle poder ceder? Pero non, cesión a largo plazo, porque... Claro, pero ustedes... Pero que sea de 15 anos, por exemplo, porque... A 5 anos. A 5 anos, e canto me das? Estamos falando de que un baixo, Paco. Sí, non, tiña que ser a largo plazo, 5 anos, por exemplo, para poder ir... Un baixo hoxe que non sea central, por 200 euros ou 300 euros ao mes de 100 metros, alquilase mañá. Perdona, eu estou alquilando baixos centrales a 900 euros. E vas á calle principal, digo hoxe, hoxe. Eu digo que collemos calquera das calles periféricas e colles un baixo por 300 euros, ponlle 500, xa sendo tirando a casa por a ventana. Pero son 5.000 euros ao ano, 6.000. Paco, explícale lo del banco, por favor. No, habla tú. No, perdona, habla tú si quieres. No, digo que lo sabes mejor tú. Yo, cuando ellos se reunieron con nosotros, yo tengo una amiga que tenía un bajo en la calle Venezuela. Entonces yo hablé con ella y le dije, mira, Ángeles, tienes el bajo ahí, si lo pudieras ceder a Aspadixe, son más de 90. Edifica. Perdonad. Y no quisieron. Eran 175 euros que se los daban a ella. Se los daba a ella y se los cedía por 15 años. Ella puede decirlo, no quisieron. Pero la pregunta es,
La pregunta es, Lupe, intentando hablar para entender, no para tirarnos los trapos a la cabeza. Intentando hablar para entender. Yo, si soy una asociación como ellos, o cualquiera diría, ¿qué es lo ideal? Que yo tenga un bajo como tiene Aspadís y que... Bien. Ahora, hay una situación excepcional, que es lo que iba a ser, no. Yo lo que digo, con carácter provisional, tú contratas un bajo... Ya lo buscamos, que hablen ellos, que hablen ellos. Tenía despacho, tenía baño, que hablen ellos. Es cierto, no, yo te lo digo porque es verdad, y se lo ofrecieron Pero, muchas cosas. Vamos a ver, yo mellor que fale Clari, porque eu... O problema aquí non é que haxa baixos en aluguer. Xa sei que nos ofreciches un, estaba ben, por certo. O problema non é ese. O problema é, este ano, temos a axuda. O ano non temos axuda, e que facemos? Coimos os bártulos, e que parecemos caracoles. Parecemos caracoles. Entón, aí está o problema. Que o alquilo o Concello, non ti. Claro, pero que a nos... Eso non é o que vos ofreceron. Claro, pero que a nos ofreceronnos que colleramos nosos sitios. Como fixemos? Pero hubieras aumentado a partida. Sí, pero... Era máis fácil eso que alquilar noso baixo. No, pero perdona, para que teñen distinto que din eles teñen razón. Si alquilo... A ver, donde temos as instalacións ou donde tiñamos instalacións do Concello? Que fixemos? Alquilamos os baixos das casas do Sindo e o Concello foi para ali. O Concello pode alquilar baixos, pero xa non che digo, habrá que dar unha volta o que temos ali ao de Corpos. Ora, o Concello alquila e fai un acordo como alquilaches a casa do Varela cando foi para ir ali todos os locales sociales. Quen alquilaba? Alquilábamos o Concello e levábamos e cedíamos de locales ali a todo Cristo que pasou por ali estuvo todo Deus. Aquí que sería? Que o Concello alquila un baixo por un plazo de 5 anos e fai un convenio contigo e dice, este baixo é para vos 5 anos e ti tes a garantía de que en 5 anos terás que financiarte con mañana, pero o baixo ten, o local ten. É un elemento que eu entendo que din eles Luque, entendendo que é todo opinable, que se eu alquilo baixo, teño que pagalo eu, e se o alquilas ti, que eres o Concello, que non ten que pagar é o Concello. Cousa que chegarán socio, oiga, e dicen elas, e como pagamos o ano que ven se o mío non ten feito? Non, que ten que alquilar e ceder o baixo é o Concello. Digo, perdón, estou falando de que na casa do Varela ali estaba a asociación de... Ni me acordo, había ali 5 asociacións. Había música, había o de... Había asociacións. Digo, buscando por unha idea, non? Buscando unha idea que nos pueda axudar a todos e que nos pueda axudar a todos. Una cosa, ¿no se podría tratar de llegar a un acuerdo, convenio, lo que sea, ustedes que conocen más, ahí en la casa sindical, que está justo en el centro? No, es difícil. A ver, pero todo puede ser difícil, pero... A ver, hay que pensar en accesibilidad. Claro, pero facilitando... Lugares con accesibilidad. No, pero aí... Non vale calquera local. Na casa sindical estuvemos, hai moitos sindicatos anos. hemos topado. Sí, os sindicatos é complicado. No, e aparte non vale calquera local. Necesitan unha accesibilidade, necesitan unhas medidas mínimas. No, pero que a casa sindical xa tuvéramos, te acordas, hai moitos anos, non estaba adaptada. Perdona, a ver, que dicen que gestionar é concretar. Unha pregunta, por lo menos, para que non la deixedes claro. Non digo, a ver, Pepe, aquí somos todos, somos 17. Sí. Pero hai dos grupos. Unhos gobernan e outros non gobernan. Nós non gobernamos, non temos capacidade. Eu pregunto a vos, se o Concello alquila un local de sobre 100 metros cuadrados e o lo cede por 5 anos, valeríamos? Sí. Pregunto. Sí. Eu penso que con 100 metros cuadrados que sí que nos valía. Non, digo... A vos valería? Sí, a nós valería perfectamente. Sempre que o balón está... Non sei o problema co local do Corral. O problema é que ainda está a nombre do Castrobanga, no registro. No, esa cesión está documentada. É verdade. A ver, perdona, estou falando, estás ti aquí. No, eu non tenho nada que ver con eso. A ver, o convenio moito antes de ti... Bótalle un ollo. Non lle botou ningún porque xa lle botei. No ano 2005, penso que sendo alcalde Pachi, no ano 2005 xa saliu eso a subasta. Está publicado... Fora Montes. 2005, sí. Estaba eu argumentando, foi 2006, 2007. Sí, pode ser. Saliu publicado no DOGA. Sairá a subasta na época de Montes. Quedou desierta.
Quedou desierta. O sea, que... Está o documento no Concello. Claro. Sí, no. Ti búscano logo, é sinxelo. Sí, que querían comprar. Vale, ese local ten 125 metros cuadrados, se non recordo mal, está no mesmo anuncio. O que non está, o que supoño que está en Óbrego completamente, fará falta poñer unha instalación eléctrica ou o que sea. Sí, bueno, pues poñedevos as pilas, porque eu pensei que necesitaba máis metros, pero se necesitades sobre 100, 120, está cheo de material. De material de que tipo? Ese era un sitio perfecto, está utilizando a Federación por 20 anos. Que material ten? Non, pero ese xa miráramos, Paco, pero había o documento, ese documento mirámoslo eu e ti, había o documento de que na época de Carlos Montes había a subasta, por iso eu sei. O sea, que a propiedade está clara, se sacou o concepto de subasta. A propiedade non ten dúbida de ningún tipo, porque xa sacou a subasta quedou deserta, está publicado no anuncio. A propiedade non ten dúbida. Botadelle un vistazo, home, e se non está clara a propiedade, arregladio. Alcalde, eu ainda non falei, Perdona. Vamos a ver, o importante hoxe aquí é solucionarlle o problema que teñen, porque sendo un colectivo vulnerable e vostedes representando un partido de esquerdas que teñan que chegar a este punto porque levan paciencia, teñen a infinita. Se chega a ser outro colectivo, o mellor tiña menos, pero eles coñecen o que é o día a día duro. Entón, o importante é o que digo, acadar unha solución que eles teñan o seu local o antes posible e é o importante. Pero a conclusión que chego é que vostedes como equipo de goberno deixan moito que desexar, porque o mesmo que falaron así de claro, agora mesmo, falarono sempre. Fomos buscar o piso. Sempre foron buscar algo que non se adaptaba ás súas necesidades. Alquilábamoslo nós, Paco, as cousas son como son. Sempre se falou de que alugar. Claro, sempre se falou de alugar. Claro, pero non lle vale. Tedes 2.000 euros máis, como mínimo. No, eso non. Xa, pero non lle vale. Pero non lle vale. É importante que lle facíades entender a postura deles de coño, pero eu... O ano que ven non lle das a subvención ou pérdena, se non é unha solución para eles. A fórmula para o Concello é a mesma, económicamente. Bueno, pois por eso non había que ter chegado aquí. Pero, entón, canto antes. Xa nos poñemos a traballar. Sofía, vamos a traballar. Nada tiene que verse de derecha o de izquierda para tener sensibilidad. Vamos a traballar hoy. Sí, claro, pero presumen de eso. Levantado. Listo, vamos. Gracias.